É todo un espectáculo natural que pode levar a engano. Loli Gómez, como amenceron hoxe as rúas en Ourense? Pues totalmente brancas amenceron, ainda están algunhas rúas de Ourense e tamén algúns parques, como por exemplo este do barrio de Mende. A culpa non é ni máis ni menos, van ver, destas partículas. Trátase de pole procedente dos chopos, se non é porque estamos a 20 e pico grados de temperatura, ben poderían parecer folerpas, que isto é unha gran nevarada. Para nós pode parecer unha imaxe simplemente curiosa, pero para os veciños é todo un pesadelo. Xa ven que estas partículas, este pole, se pega por todas as partes. Ademais, entran as vías respiratorias e isto vai voando ata as casas de moitos veciños. Xa ven que, perdone, pero creo que acabo de tragar un destes e de verdade sí que entran as vías respiratorias, disculpen. Neve ou algodón? Esta é a primeira impresión que temos ao ver esta imaxe, pero é o polen dos chopos que tinguiu de branco as rúas e xardíns do barrio de Mende, en Ourense. Non é alérxico, pero sí moi molesto, porque as partículas suspendidas no aire métense nas vías respiratorias. Os veciños din que invade ademais as casas e que pode ser perigoso en caso de incendio, porque, como poden ver, é altamente inflamable. Con todo, os especialistas aseguran que este polen non é perxudicial para as persoas que sofren alerxias. Se nos respiramos un pouquiño de polen de chopo, pues poden nos facer estornudar, ou se nos entra nos ollos poden molestar, pero non é un polen alerxénico. O polen alerxénico que coincide ca polinización do chopo o polen das gramíneas que voa por o aire e non se ve. Ao redor do 25% dos galegos son alérxicos ao pole e os seus principais síntomas son a irritación de ollos, consestión e problemas respiratorios. Parecía preparado, de verdade, non estaba, para a tranquilidade de todos, Loli está ben.